Benvidos e benvidas a outra conversa máis do Orgullo Galego. Este é un directo especial porque hoxe damos comezo ás cuartas xornadas de Entroido, unhas xornadas que nos van a levar ata finais de mes a coñecer máis sobre novos entroidos, pero tamén a analizar un pouco pois as orixes, o significado, cuestións concretas deste do que é o entroido, non? Hoxe, como sabedes, comezamos cos currumiños e mos. A vindeira semana teremos o entroido de Augas Santas, outro entroido que se está a recuperar e que vai a sair este ano por primeira vez despois de moitos anos. O 13 de febreiro vamos ter a Noa Sobrino para falar de entroido, muller e tradición. Teremos, como sabedes, o entroido do Courel, os farrumecos e Sobradelo, tamén outra figura recuperada recentemente. Teremos connosco Anxo Rosales, un experto do entroido, para falar sobre o carácter simbólico e ritual do porco no entroido. E para pechar as xornadas teremos connosco a Felipe Castro para falar sobre o oso de Salcedo, orixe e significado desta mascarada. Unhas xornadas que, bueno, recomendo non perderse, que sabedes que fora de directo quedarán subidas na nosa canle de YouTube, tamén en formato podcast no iVoox e no Spotify. E aí é onde vades a poder ver tamén as xornadas anteriores. Sabedes que temos todas esas charlas subidas xa nestes últimos anos. Por aquí pasaron os entroidos Laza, os entroidos Vilariño de Conso, Viana do Bolo, a Xironda, os Merdeiros e Vigo, bueno, moitísimos entroidos. Estiveron tamén connosco figuras como Antonio Reigosa, Rafael Quintía, Lidia Mariño, bueno, en definitiva, moitas persoas e moitos entroidos que podedes ver dende xa na nosa canle de YouTube, na lista de reproducción. Tedes aí as xornadas entroido clasificadas por anos e tamén en formato podcast. Como digo, hoxe temos connosco a Ismael Pato, que é parte fundamental, digamos, este proceso de recuperación que están a levar esta figura, non? Vamos a falar, como sabedes, hoxe dos currumiños e mos. Vamos a darlle paso e vamos a comezar a conversa. Dicir tamén, como sempre, que se queredes facer algún tipo de pregunta, as persoas que estades no directo podedes deixala no chat. Vamos alá.
Moi Hola, boas. boas, moi Que boas. tal? Pois Benvido, moi ben, Ismael. moitas grazas. Como van xa os preparativos en Troido por aí? Pois con moitas ganas, a verdade é que con moitas ganas. Como comentaba, vamos a falar un pouquiño pois sobre estas figuras que son os currumiños, vamos a falar un pouquiño pois dese proceso de recuperación, que son, cal é o seu papel, que papel cumpren o seu rito, un pouco pois a acollida da xente, non? Entón, Ujú. para iso, para comezar, e para a xente que nos está a escoitar e non saiba de que falamos, quen son os currumiños? Pois os currumiños son a figura do entroido tradicional de Mos, non? Pero teñen moitos outros nomes. Pódense chamar churrumiños, maruxos, marulos, hai quen lles chama tamén mascaritas, todo isto dentro de Mos. É dicir, ten unha gran variedade de nomes, porque era unha figura moi espallada, e polo tanto é como un gato que vai de casa en casa, non? Que en cada unha ten un nome diferente. Pois o currumiño é iso. É unha figura que vestía con roupas vellas de andar por casa, non? E que, bueno, eh, pois se espallou durante todo o século XX, aínda que ten raíces un pouco anteriores. E falas aí desa variedade de nomes, non? Entendo que a dos currumiños podería ser igual o nome máis utilizado, quizáis o que máis recollestes, ou non? Ou, quero dicir, ou non hai un que destaque máis que o outro? Non, en verdade é unha cousa máis por parroquias, non? Nós o ano pasado, e seguramente continuemos así, estamos a recuperar isto na zona de Santa Eulalia de Mos, e alí, como lle chamaban, era Currumiño, e por iso, como saímos por Santa Eulalia, chamámoslle Currumiño, pero bueno, en cada parroquia ten un nome distinto. E digamos, un pouco, cal era o seu papel? Quero dicir, cando saían, que papel cumprían, que función tiñan? Bueno, o Currumiño, ou Maruxo ou Marulo, máis que unha función ritual, tiña unha función social, non? Non é un entroido ritual porque non cumpre e non ten as características dun entroido ritual dentro da invernía, non? É dicir, non temos, por exemplo, símbolos de fertilidade, non temos chocas ou elementos sonoros que espanten os espíritos, non temos referencias á morte ou ao oso, é dicir, todas estas características dun entroido que se podería remontar ao significado agrario e originario deste entroido, pois non é o caso da figura dos currumiños, non? Aínda que en Mos existían madamas e galáns que sí que representan esa fertilidade e sí que vestido de branco pois representan esta volta á vida que trae o entroido, non? Os currumiños cumplen máis ben unha función social porque é un rito de cuestación e tamén é, bueno, un rito de comensalidade, non? Os currumiños o que facían era ir pois de casa en casa pedindo ou cartos ou comida e ao rematar este rito petitorio o que facían era reunirse pois ou nunha casa ou en calquera sitio ou nunha mesa calquera e comer todo o reunido, non? En comunidade. Falabas, non, hai un momento de que tamén en Mos están recollida a presenza das madamas e galáns, que pareceume entender. Sí, efectivamente. Bueno, recollímolo este ano dunha veciña tamén de Santa Eulalia que ten 101 anos. Custounos moito conseguir esta testemuña porque sabíamos que había isto, pero non de primeira man. Había xente que dicía, bueno, a miña nai comentábame, en fin, Sí. nun momento chegamos a atopar unha testemuña dunha señora cercana que nos contou disto, pero hai xa pois 100 anos facilmente. Bueno, tería sentido tendo en conta que tamén están por toda a ría de Vigo, non? Uh -huh. Recollidas estas figuras, as madamas e galáns, o sea, que supoño, aí o que non sei é si se, quer dicir, atopastes testemunhos, pero supoño que non atopastes, nese caso, o que serían os vestidos, os traxes, non? Non. Xa sería demasiada sorte pa nós, non houve Pois esa sí, sorte. a verdade é que sí.
E un pouco sobre os currumiños, non sei se está documentada a súa presenza en cuanto a antigamente libros ou fotos, ou se xa antigamente houbo investigadores que o tiveran recollido ou pola contra ficou na memoria oral. Bueno, a ver, hai presenza escrita, pero non en Mos. Hai presenza do seu coetáneo Maruxo de Vigo, non? Na Mm. prensa de Vigo, de finais do século XIX se falaba non só dos merdeiros, senón tamén do Maruxo no tempo de Entroido. Pero no caso de Mos, ao ser unha zona rural, aínda que sí que é verdade que houve algunha prensa da Louriña, da zona da Louriña, non atopamos nada documentado. Non obstante, ao ser un rito é unha tradición tan espallada por todo o concello, non é difícil para ninguén atopar información. Xusto íbache preguntar do que comentabas, non? Porque non é algo digamos que estea só no concello de Mos, por exemplo, en Vigo, non, falábase tamén do Maruxo, logo eu vexo tamén semellanzas, non, coas perriñas e mudados en Ribadetea, en Ponteareas, bueno, quero dicir, entendo que no que é todos os arredores e Mos, arredores e Vigo, quero dicir, hai figuras moi semellantes que entendo que os ritos eran os mesmos, non? Sí, efectivamente, de feito, a día de hoxe, xunto a Vigo, estamos a levar a cabo este proceso de recuperación e esperamos que se unan máis concellos, non? Pero este Entroido, ao final, é a mesma figura con diferente nome, pero estaba presente tamén no Porriño, co nome de Mascaritas, en Vigo, en Redondela, estaba tamén en Cangas, en Pazos de Borbén, en Moaña, e incluso nas Cíes hai un proxecto agora de recuperación do seu Entroido, pois que era exactamente a mesma tradición que a nosa. É dicir, que todo isto ao final semella ser un entroido común desta zona da comarca de Vigo. Vale, non sei se é cousa miña, non sei se a xente que o ve, pero saime a túa imaxe conxelada, pero bueno, en todo caso o audio sí que o escoito ben. Tamén, sí que quería preguntarche un pouquiño, non? Quero dicir, se está documentado máis ou menos ata que ano saíron os currumiños, non? Aproximadamente, quero dicir, en que década, digamos, deixaron de salir. Pois é moi curioso porque, ao ser unha cousa tan grande, tan social, durou ata principios dos anos 2000. Sabemos de xente que saíu a principios dos anos 2000. É dicir, que aínda houve unha transmisión interxeracional bastante alongada no tempo, non? Pero, bueno, ao final, eh, dende os 60 houve un proceso de carnavalización, non? O local, o Mm. noso entroido foi recibindo cada vez máis influencia do que chamaríamos carnaval, ata ao final desaparecer e cumplir o carnaval a función social do noso entroido, non? Pero tivemos a sorte de que cando se perdeu, perdeuse todo, porque, por exemplo, no caso de Moaña, ali todavía conservan o nome de Currubellos, pero chamanlle Currubello, por exemplo, a Mm. vestir de carnaval. Entón, Sí. claro, supoño que en Moaña terán o problema, como nos pasaría a nós se estivéramos nesa situación, de que, claro, agora teñen que intentar reeducar a xente do que en verdade é un currubello, non? Porque hai unha imaxe agora distorsionada e carnavalizada da figura. Efectivamente. E tamén, digamos, eh, algo que me interesa, non, é saber como comezou este proceso de recuperación, que, se non me equivoco, partiu de ti mesmo, non? Quer dicir, fuches ti quen levou adiante o proceso de recuperación. Pois sí, a verdade, bueno, a min o entroido dende pequeno me interesou cando nos falaron del na escola, no instituto, pois, como delegado, pois comecei cun proxecto de divulgación dentro do instituto que se chamaba Entroideamos, que servía para facer coñecer aos nosos compañeiros pois un pouco toda a variedade tradicional que había, non? Bueno, de aí comeceime a interesar aínda máis, metinme a merdeiro,
e despois de 2, 3 anos como amerdeiro intereseime un pouco por facer ese traballo de campo aquí en Mos, inspirado tamén moito nestas xornadas de Entroido e tamén no traballo nas charlas de Rafael Quintía ou Lidia Mariño, non? E bueno, a partir de aí fixemos un traballo de campo, presentamos o proxecto ao Concello, o Concello tivemos a sorte de que o acolleu moi ben e nos axuda en todo o que pode, e logo, bueno, reunimos un grupo de xentiña do grupo Nosa Terra de Pereiras, que tamén é xente moi nova, interesada na tradición, e, bueno, de aí comezamos un pouco cos traxes. O ano pasado, os traxes que tiñamos eran dunha asociación benéfica que se chama Axudamos, porque eles teñen roupas vellas que moitas veces a xente non emprega, e aí atés esta sería roupa igual dos anos 70, esta época. Este ano estamos intentando recuperar unha vestimenta máis de principios do século XX, porque ao final temos que intentar remontarnos a esa etapa aínda sen influencia do carnaval, e porque sabendo que esta figura ven do século XIX, o seu é intentar retrotraerse o máximo, non? E como foi? Quer dizer, como desenvolvestes este traballo de campo, esta documentación, todo, non? Porque, quer dizer, é un traballo, arduo traballo, non? Levar todo isto adiante, porque o que pode ver a xente non unha vez saídes, digamos que é o posterior a un traballo previo que a veces é moi invisible, pero que é fundamental, non? Pois si, nós en verdade o que facemos é a xente máis maior que teñamos na nosa contorna e que saibamos que nos pode dar información dabondo, visitámola na casa, entón pasamos unha tarde inteira con esta xente e preguntamos todo o que precisemos saber para ter a información necesaria sobre isto, gravámolo todo, temos tamén unhas follas como esta, bueno, como esta de aquí, que recheamos con toda a información sobre a testemunha, sobre a informante, e entón, a partir de aí, xa temos unha recollida suficiente cando reunimos a testemunha de moita xente para facernos unha idea desta tradición, non? Bueno, a isto tamén se lle engaden algúns complementos de información dende o estranxeiro, pero si, o que ven sendo traballo de campo faise sobre todo desta maneira, un pouco polos contactos que temos e ímonos desplazando e así. E o facedes principalmente a xente de aí da zona, non? Quer dicir, non sei se participaron convosco antropólogos e antropólogas ou un pouco a iniciativa que estás levando vos adiante. Bueno, por exemplo, para algunhas teorías que temos sobre o noso entroido, por exemplo, sobre a súa orixe ou tal, temos consultado a Lidia Mariño, que foi de gran axuda para aportar unha visión antropolóxica a isto. E logo tamén os traballos de Rafa Quintía, con que mantemos un certo contacto, pois podemos aportar esa visión que dende logo é moi necesaria para esta clase de traballos. E a hora de levar adiante a investigación, eso que vos conta a xente maior? Que vos di? Que, bueno, que lembra? A xente, quero dicir, supoño que haberá xente que o viviu e que participou directamente, outra xente maior que xa llo contaban a eles, non? Quero dicir, non sei se hai, digamos, unha combinación desas dúas cuestións. Bueno, sobre todo as testemunhas son de primeira man, porque moita xente saía e non é nada difícil atopar a xente que participara activamente, non? Entón, contannos, bueno, sí que é verdade que era un entroido máis salvaxe, obviamente, e pasaban no tiña moita máis liberdade que agora. Aquí non, pero temos recollido en Vigo, por exemplo, de que había xente que cando non lle daban nada deixaban merda na porta, por exemplo. Había xente, claro, dentro deste rito hai unha parte fundamental que é a de ir enmascarado, porque ti cando pides, a outra persoa quere saber quen es. Cando che dan de comer, cando che dan algo para beber ou para comer, é para que quites a carauta, non? E moitas veces Claro. che piden o que quites a carauta
o que bailes. É dicir, hai que revelar esa identidade. Entón, había veces que cando non revelabas a túa identidade, pois igual che encerraban na casa ata que o fixeras e non podías sair. Ou cando intentaban quitarte a carauta, dabas co pau, pero había xente que daba salvaxemente. Logo si hai xente que igual nos 90 nos contou que saían cunha radio e cando lles pedían que se puxeran a bailar, pois poñían os grandes éxitos da radio e poñíanse a bailar así cousas máis, pois igual da movida ou máis adiante, non? É dicir, claro, dependendo da xeración, as testemuñas que nos contan pois varían moito, pero sí que sempre está presente pois esa diversión e esa liberdade total destes tempos de Entroido, non? E tamén, algo que me chamou a atención, non, é que neste proceso de recuperación, se non me equivoco, chegaronvos tamén testemuños, de xente que estaba emigrada na Arxentina, non, pero que era da zona e que lembraba da figura. Sí, efectivamente, porque, bueno, non sei se sabededes, hai un centro galego de residentes de Mos en Bos Aires, entón pensamos que sería interesante ter as testemuñas, algunha testemuña de xente de alí, sobre todo porque, claro, esta xente marcharía nos anos 60, 70, entón non vivirían este proceso de Claro, carnavalización. marcharon Entón coa idea que pensamos tiñan, non? que igual terían unha visión un pouco máis pura e menos influenciada polo carnaval desta tradición. E bueno, non nos chegou tampouco moito de alá, porque sí que é verdade que no Centro Galego, mosense de Bos Aires, pois a maioría de xente que hai agora son fillos de emigrados, pero chegounos unha testemuña dun emigrado alá que a verdade que pois é emocionante escoitar unha testemuña sobre a túa tradición co acento arxentino. É realmente emocionante, sí. Pois sí, claro, e ademais o que ti comentas, non, que seguramente é xente pois que marchou e ao non vivir todo como as evolucións posteriores, digamos, ou adaptacións, marchou igual cunha idea máis orixinal, non? Entón, nese sentido, sí que é moi interesante. Tamén un pouco pa xente, bueno, a xente que nos vai escoitar no podcast non, pero pa xente que nos está a ver, tamén, non sei se podemos mostrar aí un pouquiño algunhas imaxes tamén que poida axudar un pouco pois a complementar todo isto que estamos a falar. Sí, por favor, mandeiche Vamos a o ler. PDF. Este creo Vale, que é. pois isto é un dos traxes que estamos a preparar este ano, baseado un pouco en como vestiría unha señora maior de principios dos anos 20, 30, non? Tamén está influenciada polo traballo de Charles Freguer, porque hai unha foto dun entroide de Macedonia que é moi similar a como vestirían, é unha foto en cor, A ver que se debe é estar aí, esa é. esta, non? Sí, exactamente. Pois é bastante similar, non? Entón, sí que tratamos de empregar ese traballo comparativo con fotógrafos antropolóxicos visuais como son Charles Freguer, pois para tratar de axudarnos a reconstruir un pouco estes traxes. E bueno, hai outras fotos, pois por exemplo, esa é dos currubellos de Moaña, tamén de principios do século, se non me equivoco. Esa xa é de mudados de Ribadetea, por exemplo. Son influencias que temos. E bueno, esas son outras fotos de como vestiría a xente da época, Da época, claro. que é un pouco o que estamos intentando seguir para facer este traballo de recuperación. Pois ese que un pouco nos traxes actuais deste ano vades intentar meter estas, digamos, modificación respecto ás que había xa do ano pasado, non entendo, para poder adaptalas un pouco o que é o máis atrás no tempo, non? Exactamente. Este ano, bueno, tivemos un pouco máis de tempo para irnos preparando, non? Entón, queremos ter uns traxes máis adaptados bueno, á época da que procedería esta tradición. E bueno, ese é o documento, A ver, aí está. vale, ese é o documento de proposta de recuperación que mandamos.
E se deslizas máis abaixo, hai unha páxina onde hai un mapa dos... Vamos a ver... Bueno, mira, espera, máis arriba. Mira, aí Aí, tendes un mapa dos entroidos que tiñamos localizados un pouco a principios do ano pasado, cando comezamos con este traballo, xa sabíamos un pouco os personaxes similares que había na nosa contorna. E logo máis arriba tendes o modelo de folla que nos empregamos. Na páxina, non, 2 páxinas na anteriores. anterior, aí. Aí, ese é o modelo de páxina que nos empregamos para facer este traballo de campo, estas recollidas e telo o mellor organizado posible. En este traballo de campo, tedes tamén gravado, quero dicir, a xente que vos conta, tedes gravado en vídeo, eso, contades con iso ou é todo por agora por escrito? Non, é por audio, gravámolo por audio. En vídeo sempre intentamos, pero a xente maior dalle un pouco Claro, de, de vergoña ou mostrarse ante unha cámara, entón non lles queremos tampouco facer pasar. Ao final, cun audio, claro. cheganos de sobra para captar as súas memorias, pero bueno, esta folla pois permítenos ter todo nun mesmo dossier, digamos, pois a data de nacemento, parroquia, lugar de nacemento, e bueno, datos así que a hora de clasificar esta información e facer grupos para, bueno, pois para facer unha criba, pois a verdade é que é útil ter esta clase de follas. E o ano pasado, bueno, saístedes por Mos, puiden estar ali, tamén estaba Mm. Robert de la Torre, non sei se nos estará a escoitar, pero bueno, mandolle un saúdo tamén. E un pouco como foi, quero dicir, como foi a acollida, como foi toda a preparación previa, a xente que saístes, bueno, como fixestes pois para poñervos de acordo ou quero dicir, era xente, eran pois amigos teus, como foi todo iso? Bueno, eu co grupo Nosa Terra de Pereiras, pois a verdade eu coñecía de redes sociais e sabía a súa labor, pero non tiña tampouco moito contacto. Coñecía a algunha xente de alí, pero a maioría non? Pero 4 meses antes do Entroido, pois a través dos contactos que tiña alí, pois decidín intentar montar un grupiño de xente que ao final conseguimos facer. Bueno, empezamos a facer reunións para ir preparando un pouco o tema dos traxes cos recursos que tiñamos logo procedimos a saír e a verdade é que a acollida foi moi boa porque como a maioría da xente no seu día fora Currumiño, pois a verdade é que recordaban con moita paixón, con moito cariño a tradición e, por tanto, o trato que nos deron foi excelente. Abrironnos as casas, deronnos de comer, bueno, maravilla. A verdade é que non hai queixa ningunha. Esperábamos máis indiferencia, porque sí que é verdade que con outras figuras, ás veces cando saes de merdeiro, como a xente non coñece, tende a responder un pouco mal, sabes? Sobre todo Mm. cando fas falcatruadas, pero non, a verdade é que no noso caso o ano pasado foi unha acollida excelente. E ademais, comentabas antes, non? En principio saídes, quero dicir, por unha zona moi concreta, quero dicir, non vades por todo o que é o concello de Mos, por todas as súas parroquias, lugares, etcétera. Non, nós a día de hoxe a contorna que manexamos é a contorna do Pazo de Mos, non? Aínda que nos gustaría que a través das asociacións fóramos creando grupos en cada parroquia, de maneira que en cada lugar saíra un grupo de currumiños a percorrer o Entroido, non? Pero bueno, a día de hoxe non somos un grupo tan grande como para dividirnos, entón pois decidimos iso, centrarnos nos arredores do casco histórico de Mos. E para este ano tedes previsto volver a saír, quero dicir, un poquiño, pois, para a xente que nos está a ver, a escoitar, que tedes en mente para este ano? Pois bueno, para este ano temos pensado volver a saír. É posible que saíamos como o domingo do ano anterior, no domingo de Piñata, porque así nos permite un pouco ter esa semana para ultimar.
Ainda que, bueno, manexamos sair os días en Entroido, o máis posible é que como somos de telo todo así para o último momento, pois facelo o domingo de piñata. Pero, bueno, non sabemos se xunta a Vigo, porque seguramente tamén sairemos algúns co proxecto de Vigo, pois igual saímos nalgún dos días de Entroido por alá. Pero sí, non, cando teñamos esas datas, pois anunciarémolo e aí está. Iba a dicir, non quero dicir, nas vosas redes supoño que anunciaredes un poquinho tamén todo isto, non? Para quen o quixera seguir. Sí, exactamente. Que busquen Currumiños de Mos, bueno, Currumiños Mos con NH, e atoparán a nosa conta de Insta, que é onde publicamos a maioría das cousas. E agora aproveitando isto que comentas ti un pouco sobre o proxecto que hai en Vigo, quero dicir, como está iso? Porque claro, eu penso, tendo a mesma figura en Vigo, claro, nós agora pensamos en concellos distintos, pero nas parroquias, entre Vigo e Mos, quero dicir, é todo o mesmo, había contactos un lado ao outro, o sea, son aldeas pegadas moitas con outras, entón, quero dicir, como está ese proceso de recuperación ali, como vai todo, por onde sairía? Bueno, efectivamente, no seu día o tema dos concellos non era algo delimitante tampouco, e había xente de Mos que igual ía a Porriño a pedir e a correlo en Entroido. Nós a día de hoxe, como temos a mesma figura, non estamos a ter unha visión aillacionista, senón que temos a visión dunha recuperación conxunta que ao final é o que nos axudará a mantelo o máis vivo posível e entre todos conseguir redignificar e recuperar esta figura da mellor maneira posível. Hai varios espazos que se están a manexar en canto ao proxecto de recuperación en Vigo. Non sei se comentaran zonas do Calvario ou Casco Vello, pero bueno, tamén seguramente o anunciarán pronto de algunha maneira, porque temos pensado este mes facer unha presentación do proxecto conxunto de recuperación. Entón, cando se anuncie esta presentación, seguramente tamén anunciaremos todos os detalles ao respecto. Pero bueno, o dito que non é un proxecto a día de hoxe só de Vigo, senón que é un proxecto conxunto ao que se pode engadir calquera concello onde tivera presenza esta figura e que o queira recuperar. E nós poremos todos os nosos medios e os nosos traxes e a nosa axuda e a nosa xente para intentar que esta figura se recupere alá onde tivera presenza. Din por aquí, saúdos en Euskadi, moi interesante o proxecto de recuperación, moi serio e un gusto ver que os xóvenes tamén teñen este interese. Por aquí din Santa Eulalia é o meu concello, eu son de Tameiga e aquí dicimos Marulo. Que máis? Bueno, tamén preguntaba antes pola recepción, quero dicir, digamos que neste proceso de recuperación que tedes aí en Mos, non? En liñas xerais está tendo boa aceptación tanto a nivel, digo, pois, prensa institucional, da xente, a rapazada, por exemplo, da túa idade, coñece algo, estás interesando, pregunto sobre todo porque estamos aparte vivindo, non, digamos, un boom do fenómeno do Entroido, onde a xente cada vez máis no seu concello pois quere volver a recuperar o que era propio da súa zona, non? Entón, un pouco, como está a ser aí? Pois a verdade é que hai moi boa acollida. A xente xove comeza a coñecer outra vez esta figura porque xa o ano pasado impartimos unidades didácticas nos 5 colexios de Mos, en quinto e sexto de primaria, e polo tanto iso nos permite divulgar e transmitir ás novas xeracións pois este proxecto e esta figura. Sí que é verdade que nos gustaría moito que as asociacións culturais, a máis de Nosa Terra de Pereira, se implicaran porque é un proxecto que paga a pena, non? Pero entendo que pode custar, sobre todo porque a día de hoxe o Entroido ás veces é entendido coma carnaval e coma saír a un concurso de carrozas, non? Entendo que hai asociacións ás que lles custe igual dar o salto, pero
é necesario realmente que transmitamos isto dende un grupo de rapaces ás asociacións, porque igual dentro de 2 anos estamos na universidade ou algúns en bachiller, entón claro, nós precisamos realmente pasar isto ás asociacións, pero a verdade, a acollida que estamos a ter en todos os aspectos é brutal. Tampouco era extraño que un grupo de rapaces acabara por ter unha iniciativa así, porque non só vivimos un boom do entroido, estamos a vivir un boom do mundo tradicional e cada vez hai máis xente xove metida en grupos de folk, en grupos de música tradicional e todo o mundo tradi e folclórico. Entón, pois tarde ou temprano algo así remataría por ocorrer. E a verdade, nós pois queremos fomentar e axudar a toda a mocidade que teña proxectos como este, e se noutros concellos hai grupos de rapazada que queren recuperar algo así, vamos, ofrecemos a nosa axuda e imos nós mesmos. E ademais que é un boom todo pola zona, non? Que, quer dicir, aí en Mos, en Vigo, o tema dos merdeiros, tamén, bueno, todo o que están a facer en Riba de Teas, Salceda de Caselas, mesmo tamén, que aparte, foras ti que modera coñecer, non? Aí que saen, aínda con dificultades, pero unhas madamas e galáns en Redondela, aí na parroquia, como En se Cabeno. chama? Efectivamente, quero dicir que vemos tamén Soutomaior, que recuperaron o seu entroido tradicional, e no que tamén tivo aí pues, un papel fundamental Rafael Quintía, Rafa Quintilla. entón, quero dicir que é en todo o país, pero o que é en todo que digamos, por falar de un xeito, arredores de Vigo, toda esa zona sur da provincia de Pontevedra está a vivir un boom neste aspecto moi importante, non? Sí, hai como un revival un pouco, non? Durante moito tempo se pensou e a xente tiña idea de que o tema do entroido só estaba presente en Ourense, pero ao final, que dicir, é unha tradición con tanto significado e con tanta importancia que ten presenza en toda Europa realmente. E bueno, agora estás empezando a revalorizar e a darlle a importancia que ten a unha tradición que probablemente sexa das que máis diga do ciclo ritual e do ciclo significativo da tradición galega, non? E ti, por exemplo, imagínate, pois dentro de 5 ou 10 anos, como imaginas ou como che gustaría que fose que estivese aí o entroido en Mos, os currumiños, non? Un pouco a túa visión, os teus obxectivos xa a medio e longo prazo. Pois, home, a min gustaríame pois, ter unha asociación do entroido en Mos e tamén un pouco unha asociación a un nivel maior en toda a comarca, que en cada asociación de Mos existira o material e os traxes e a xente para sair en cada parroquia a recuperar a tradición, que tiveramos en internet pois, por exemplo, documentais ou que tiveramos un libro de divulgación, que tiveramos presenza nas mascaradas tamén, como a Vivo Mask ou, en fin, calquera destas. Eh, quero dicir, que fóramos un entroido totalmente recuperado, dignificado e seguro do seu futuro, non? A verdade, esa sería a nosa utopía. E outra cuestión que non podo deixar de preguntar é que tamén vivimos nalgúns sitios non procesos de masificación no que ás veces desvirtúanse un pouco o sentido deses entroidos. Supoño que isto, claro, estando nun proceso de recuperación aínda o vedes como algo utópico, pero sobre todo entendo que tamén un pouco como é o papel non e a figura vosa sería imposible de algún xeito que se masificara, non? Porque é unha figura, vamos a decir, itinerante, non? Que vai dun lado para outro, que non é un desfile, nin está nunha praza concreta, non? Sí, sería complicada esa masificación porque, bueno, ao que aspiramos ao final no futuro é que en cada parroquia hai un grupo, non? De currumiños e de xente e ademais que cada un ten o seu propio percorrido por unha zona distinta. Entón, se houbera unha masificación, igual sería unha comitiva de fans seguindo o percorrido Claro. do noso entroido, pero bueno,
parecería máis unha procesión que unha tradición entroideira. Pero bueno, ao final, que se masifiquen tamén supón que a xente o valore. Hai que, obviamente, controlalo, pero, bueno, oxalá tivéramos toda a xente disposta a prestar atención ao noso entroido como teñen en Laza, non? E bueno, e tamén un pouco, non, de saber si, quero dicir, a xente que estiveste xa o ano pasado, máis ou menos ese grupiño de rapaces e rapazas, vades a continuar este ano, estades xa incorporando xente nova ou polo de agora, digamos que ese grupiño do que ti falabas antes? Non, estamos incorporando xente nova e, de feito, esperamos dentro de pouco anunciar, pero, bueno, facemos aquí un preaviso, que nas nosas redes sociais publicaremos un post para que toda aquela xente que se queira unir ao proxecto pois poda empezar a entrar en contacto pois este ano connosco en fin, comezar con isto tamén. Pois dito queda, animar tamén pois xente, persoas, colectivos que nos están a escoitar, pois que tamén den unha oportunidade, non? Pois xa sexa mediante conferencias, entrevistas, bueno, todo este tipo de cousas, pois poder dar unha oportunidade a dar a coñecer estes novos entroidos, estes procesos de recuperación. Eu falaba en Vigo do Merdeiro, sempre digo que para min é digamos, un dos maiores procesos de recuperación cultural ou de posta en valor que tivo a cidade nas últimas décadas e para min é así. Creo que non, a nivel cultural non houve un fenómeno propio da cidade tan importante e que se está a valorar agora cada vez máis, non? Porque eu lembro nos primeiros anos que volveron a sair que a recepción pola xente, bueno, había unha xente que, moi complicada, non? Pero agora é unha figura moitísimo máis consolidada, os nenos e nenas coñéceno, é un entroido consolidado e entón animar, pois, de quen depende, o quen poida axudar tamén a darlle impulso a estes pequenos entroidos. E para iso están estas xornadas, non, de entroido de orgullo galego para que darlle visibilidade a todo o traballo que facedes que se poidan escoitar directo ou fora do directo. Así que, nada, pola miña parte, darche as grazas por participar e por inaugurar, digamos, estas xornadas e para benizarte tamén polo traballo que, bueno, a verdade que é impresionante. Bueno, moitísimas grazas a vos, Orgullo Galego, por darnos esta visibilidade. Darlle tamén moitas grazas a Robert de la Torre por acompañarnos o ano pasado e por ser unha desas persoas que apostou por nós dende o primeiro momento. E tamén agradecer a todas esas asociacións que nos serviron de exemplo, como a Son a Merdeira, para comezar con este proxecto. Nada, que esperamos realmente inspirar igual a outros concellos a recuperar esta tradición. Nada, que tendemos a nosa man para o que sexa. E moitísimas grazas por todo. Pois dito queda, darche as grazas, vexo que sigue entrando xente e dicir que esta conversa quedará subida en YouTube, que poden vela fora de directo, que pode quedar tamén subida, poden vela no iVoox e no Spotify en formato podcast. E nada, pola miña parte, despedirte e novamente darche as grazas e os parabéns. A vos, moitísimas grazas. Graciñas, chao. Chao, chao. Bueno, a verdade é que dá gusto empezar as xornadas entroido así. Un dos obxectivos, a parte que teño, é que, alén de coñecer un pouquiño máis a fondo os entroidos que xa están consolidados, como digo, un dos obxectivos é poder dar a coñecer os entroidos que están en proceso de recuperación, pero dalos a coñecer nun sentido bueno, cultural, antropolóxico, poder coñecelo, saber o seu significado, valoralo e poñer, sobre todo, en valor todo o traballo de tanta xente que temos polo país.
Tedes, como dicía, esta charla subida en YouTube, vai a quedar xa, mañá pola mañá subirei en podcast, tamén en todas estas redes tedes subidas as anteriores xornadas, estes últimos 3 anos fixemos unhas xornadas con entroidos moi diversos, xa comentaba o comezo, non? Laza, Viana, Vilariño, Manzaneda, Xamede, o Merdeiro de Vigo, Entroido de Muros, bueno, hai entroidos moi diversos, hai tamén charlas nas que analizamos as orixes e significado do entroido, falamos sobre os conferenciantes e os ritos entroido, entón, bueno, eu recomendo as buscalas e velas e escoitalas porque son super interesantes e ademais axudan un pouquiño, non, a poder darlle impulso a estas jornadas e a darlles sentido. Nada máis, deixámolo aquí. Lembrade que a vindeira semana, o vindeiro mércores, se non me equivoco, día 12, vamos estar connosco o entroido de Aguas Santas, de Cotobade, que é un entroido que está tamén en proceso de recuperación e que este ano van a sair por primeira vez e vamos a telos por aquí nos vindeiros días, vamos a coñecer un pouco tamén este proceso de recuperación, vamos a saber en que consiste, cando van sair, etc. Así que nada, animarvos a ficar pendentes nas nosas redes sociais, volveremos a anuncialas nos próximos días, darvos as grazas a vos, estou ler o chat, por estar aquí novamente, vémonos a vindeira semana. Graciñas, boa noite, chao.